Marta respirou aliviada detrás da porta aberta do salón. Foi cara á fiestra e viu como o león se alonxaba. Xa marchou, dixo Oriol entrando no salón. Deille... Non, non mo digas, non quero saber nada, interrompeu Marta. Non pasa nada, non é nada malo, intentou calmar Oriol. Si que o é, quero dicir, estou demasiado preto do goberno para saber certo tipo de cousas, non te decatas? Non quero saber nada, non, insistiu Marta preocupada. Está ben, claudicou Oriol abrazándoa. Que pasará agora? Preguntouse Marta en voz alta. Nada, non vai pasar nada. Teu pai hai de ter bo cuidado, tranquilizou Oriol. Si, outro líder máis. Que ganas de deixalo todo e marchar. Con a Dina vivíamos ben. Non me complicaba a vida, a saber quen me toca agora. E a ti? A ti que che vai pasar? Lamentaba Marta. O pai de Marta era un deses herdeiros de xente rica que vivía fora da cidade por imperativo legal e por comodidade. O goberno molestáballe ter preto xente que lle lembrara que o poder non daba á clase. O pai de Marta molestáballe vivir nun sitio aburrido no que só se podía gastar os cartos en cousas dunha cor, co que a el lle gustaba a alegría. Chegaran a un pacto. El vivía a vida díscola lonxe e o goberno mantiña a súa familia cun certo nivel de privilexio, sempre e cando, por suposto, fixese unha xenerosa e continua aportación ao mantemento do goberno. Herdara unha fortuna inmensa. Tivera esa quizáis sorte de que os pais morreran novos ou caer borrachos pola borda dun barco en festa e en movimento. Da soidade dos internados de luxo e das institutrices severas desenvolviu unha indiferencia cara a todo o que non fose el mesmo. Casou cunha muller que o adulaba en exceso, a que deixara embarazada nun descuido tamén herdado de alcohol. Por sorte para el, o desliz coincidiu no tempo ca proposta de exilio do goberno. Faltoulle tempo para acceder, aínda que hai que dicir que na proposta ía incluída a muller e a futura Marta. Faltar nunca lle faltou de nada. A nai aceptou con resignación o abandoo e criou a nena con certo recelo, culpándoa involuntariamente da súa desgracia. Co tempo volviuse avelenciosa no negocio como o fixera o seu home e conseguiu saír da cidade tamén. Vivir nunha casa pequena, nunha illa tranquila, sen máis preocupación que elixir o vestido axeitado para cada evento. Por suposto, na negociación tamén se incluíu a Marta. Que non lle falte de nada. Non lle faltou. Enchiu os baleiros con horas e horas de lectura na xigantesca biblioteca da mansión dos seus avós. Aprendiu todo o que non lle ensinaban no colexio, o que non lle contaban na casa. Sabía máis da súa familia que o seu propio pai. De secretaria coñeciu de preto o interior do goberno. Aínda co escepticismo natural dos seus líderes, desenvolvíase con soltura nas altas esferas. Podía ser, perfectamente, a mellor e máis válida líder da organización. Pero o desapego non lle criou a confianza suficiente para aproveitar a súa valía. Por min non te preocupes, se veixo as cousas mal, fuxo. Díxolle en baixo. Gustaríame que, de darse o caso, viñeses comigo. Marta non puido contestar. As vaguas enchíanlle os ollos e a emoción atrancáballe a gorxa. Era a primeira vez que alguén quería levala na fuxida. A Dina fora a terceira ou cuarta xefa que tivera. Duráralle algo máis que as anteriores. As outras non as mataran. Retiráranlle os cargos e devolvéranas aos grandes almacéns de onde as sacaran. A Dina trataba a ben. Apreciaba os pequenos xestos e des que tivera a nena volvérase máis cariñosa. Tampouco coñecía os pormenores das súas actividades, só o suficiente para non odiala. Fora podemos vivir unha vida nova. Haberá que comezar de cero, pero vai pagar a pena, soñaba Oriol. Meus pais viven fora, dixo Marta con voz tímida. Seino, consolou Oriol. Non me gustaría ter que velos, non podo velos, chorou Marta. Tranquila, non tes por qué. Sei onde están, só temos que ir ao outro lado do mundo, non te preocupes, explicou Oriol. Sabes onde están? E como é iso? Preguntou Marta. É complicado de explicar.
dixo Oriol ignorando o interrogatorio.